unidades de oro para reactivar a economía galega, para fomentar a creación de emprego, para fomentar a producción industrial e para investir en innovación e investigación. Partimos xa dun proxecto de lei que, lonxe de verse unha actitude por parte do goberno de atender as emendas da oposición, simplemente xa se introduce nos orzamentos, polo tal entendemos que isto todo é un simple trámite que hai que pasar para o goberno, posto que non vai ter en conta ninguna das emendas que se presenten dende a oposición a este proxecto de lei. A lei, en principio, xa o contido da lei non respalda para nada o enfoque teórico da lei, non fomenta a consecución dos seus propios objetivos. Di que a falla de oportunidades de éxito no autoemprego é debido a unha escasez de cultura emprendedora. Non é certo. É que, se analizamos mal a realidade, evidentemente o que estamos poñendo é malas solucións, porque partimos dunha realidade totalmente equivocada e alonxeada do noso país. A falta de autoemprego, a falta de creación de novas empresas, ven sobre todo determinadas por unhas políticas neoliberais que fomentan a precarización laboral, que fomenta a desigualdade, que fomenta o desemprego e o peche alarmante de todas as pequenas empresas e explotacións agrarias. E esta lei non vai para nada a solucionar estes problemas. Mirando un pouco cara atrás, vemos que para ter datos como os que temos neste momento de poboación activa en Galiza, nos tendríamos que remontar ao ano 2004, donde, sin embargo, o desemprego era menor. Para ter un dato de desemprego similar, nos tendríamos que ir xa ao ano 1997. O desemprego en Galiza, desde que vostedes gobernan, non deixou de aumentar. Vai en aumento. No ano 2008 era de 8,47, no 2009 12,35, no 2010 10,86, 2011 17,25, 2012 20,13, 2013 21,59. Que fixeron vostedes dende o goberno para fomentar a creación de emprego? Estaban moi contentos cos datos do terceiro trimestre deste ano, evidentemente é estacional, non responde a unha creación de emprego nin a un avance na economía do noso país, e o que se ve é que, rematado o verán, volvemos outra vez aos parámetros de desemprego anteriores. E máis, se incrementaron o desemprego no noso país. Neste momento, rematado o verán, se incrementou en 1.360 parados máis que hai un ano. Os novos parados, ademais, proceden, estos do verán, do sector servicios, o cal ven a reafirmar que era unha situación totalmente coyuntural. En canto a como se están contratando en Galicia, o 7,1% dos contratos son indefinidos e o 92,9% desos contratos teñen carácter temporal. Ese é o gran éxito deste goberno: máis precariedade, máis temporalidade e maior estacionalidade é o que caracterizan o noso emprego. Xa o dixo a voceira do BNG, pero que é sangrante a actitude do goberno e o que recolle nesta lei referente ao gran drama que supón o desemprego entre as mulleres. O desemprego entre as mulleres se incrementou en un 2,39 e en canto os parados incrementou en un 2,45. Dous grupos da poboación que realmente están totalmente abandonados desde a lei de emprendemento, non se especifica nada para eles, cando as súas características evidentemente son moi distintas. Lonxe de cuestionar estas políticas ultraliberais que nos están levando a este modelo de pobreza industrial, de desemprego, de desigualdade, a Xunta de Galicia o único que fai é afondar máis en esas medidas desregularizadoras, rebaixando os controls ambientais para xerar non se sabe que tipo de empresas nin que tipo de corporacións pretende
a fortalecer a través de esta ley. A lei do emprendamento non está dotada tampouco nos orzamentos 2014, o decía agora tamén a voceira do BNG, que esos microcréditos son de 370.000 euros, que parece que a Xunta pensa que con 370.000 euros vai poder dar amparo a aquelas persoas que intenten iniciar a marcha dunha empresa ou dun negocio. Ademais, a lei tamén emprega termos morais en vez de termos legais. A mí me chamou moita atención cando falo de garantir que os empresarios honestos, quenes son os empresarios honestos? Empresario honesto é o señor Luis Riveros, presidente de Sacyr Vallehermoso, ou é o señor Juan Miguel Villarmir, ou é o señor José Mayor Oreja. Son estos os empresarios honestos que apoyan o PP económicamente e aos que o Partido Popular lle quere devolver o favor a través de leis como esta? Silencio, por favor. O proxecto de lei resulta, ademais, deliberadamente vago. Non definen que sectores, por que sectores vai apostar. Para vostedes é igual o emprendemento para montar un quiosco, co emprendemento, pois, o mellor, en outras áreas productivas como poden ser en reactivar a conserva, reactivar o naval, reactivar a automoción, reactivar a industria agrogandeira. Non especifican nada, todo sirve nesta caixa de Pandora, aquí vale de todo. Non hai medidas concretas, xa o dixemos, para incentivar a participación femenina ou da mocedade. Non hai políticas tampouco para incentivar a investigación. Se fala de innovación, non hai innovación sin investigación. Pero ademais é que a lei se mostra moi preocupada de atraer talento estranxeiro, cando en este país está migrando toda a nosa mocedade con formación máis que suficiente para poder axudar a este país a sair desta crisis. Pero non, vostedes mandan a emigración os nosos investigadores mentre se preocupen de traer e investigadores estranxeiros. Hai outra dúbida que a min me xurde e é o papel que se quere aplicar dentro do ensino, cando se fala de introducir en todos os niveis do ensino a cultura emprendedora. O que se pretende é, a través do ensino, fomentar a cultura do neoliberalismo, a cultura desta salvaxe explotación do noso país, a cultura da desigualdade, a cultura do fomento da competencia entre persoas e non da colaboración. Fala nada máis a lei moi pouquiño de economía social, pero non se dota orzamentariamente a economía social. Non hai ni un solo renglón dedicado a economía social máis que onde se nomea, punto, desaparece. Pero mellor é que despois nos orzamentos tampouco se recolle ningún apoio á economía social. Cando falamos de cooperativismo, a Xunta, en este anteproxecto de lei, non está pensando en xente que quere iniciar actividades empresariais e de unir esos proxectos nun proxecto común que teña moito máis futuro e máis capacidade para sair adiante. Simplemente fala de esos empresarios honestos que tuveron que pechar a súa empresa e a esos vamos a revitalizálos. Medo me dá. Desde logo, a conclusión que se pode sacar é que esta lei en ningún momento busca fomentar nin a creación de empresas estables, nin fomentar riqueza neste país, nin fomentar a creación de emprego. É unha lei puramente propagandística que busca única e exclusivamente apoyar a determinados empresarios que supoño que serán esos que apoyan tamén económicamente o Partido Popular. Pero non define ni en que, ni cal é a estrategia da Consellería, cal é a estrategia desta Consellería en Emprendemento. Cara donde pensa que este país pode ter un éxito económico e un éxito empresarial? En que sectores? Como se vai potenciar e dinamizar o emprendemento en Lugo, Ourense, ou Pontevedra, ou a Coruña? É que todas as provincias deste país son iguais, todos teñen as mesmas oportunidades. Como vamos a fomentar o emprendemento cando despois en infraestructuras non somos capaces de avanzar?
O noso país ten un problema para exportar por infraestructura, salvo vía mar, vía estrada, estamos totalmente aillados, e vía pois tren, pois tamén estamos aillados. Polo tanto, non establece tampouco cal é o concepto da Consellería en canto a fomentar o futuro industrial do noso país. Pero tamén se esquece do medio ambiente. Renuncia de entrada a convertir o medio ambiente en algo que poda ser xerador de riqueza. E temos aí, desde logo, dende o noso entender, dende a Alternativa Galega de Esquerda, pensamos que a protección do medio ambiente si pode dar lugar a, efectivamente, a empresas que xeneren riqueza ao mesmo tempo que fomentan o cuidado dos nosos montes, das nosas rías, das nosas augas. Todo o contrario do que pretende este goberno. Para rematar, 50 millóns para o emprendemento, a mí me da igual que sean 50, que 40, o que está claro é que ese diñeiro provén do IGAPE, provén do apoio ao emprego, é dicir, sacouse de outras partidas para metelas nesta partida. Por lo tanto, é un cambio de diñeiro, pero que non vai a ser máis orzamento destiñado á creación de emprego, sino en todo o contrario, a hora de sumario miraremos durante o debate dos orzamentos. Si é certo que se preocupa moito de baixar impostos. Rebaixar impostos para todos aqueles que hereden unha empresa, para impostos sobre o patrimonio, actos jurídicos, pero realmente non hai máis medidas que esas. Para rematarse, outra das cousas que hai é unha, o que se chama eliminación de licencias municipais, realmente a Xunta pretende, vía decreto lei, eliminar competencias dos propios concellos, que sí deberían ter que decir moito en que tipo de empresas hai que asentar no seu territorio e como hai que asentalas. Por lo tanto, volvemos ao mismo, máis decreto lei por parte da Xunta para eliminar calquer tipo de iniciativas que non coincidan coa súa visión do que debe ser este país, unha lei feita, entendo que para os amigos do Partido Popular, unha lei que olvida, esquece e deixa de lado a investigación, que deixa de lado a mocedade, que deixa de lado a economía social e que só pretende, ao fin e ao cabo, máis do mesmo. Favorecer os seus amigos e fomentar a emigración na mocedade do noso país e que as mulleres sigamos sendo a parte pobre da nosa sociedade. Nada máis. Moitas grazas. Polo Grupo Parlamentario Social.